Estes pés son os dunhas mulleres que decidiron camiñar xuntas en favor da saúde e do benestar dos seus veciños. Hola, son Sele. Eu Sara. E eu Cris. E somos terapeutas no rural. Atopámonos no lugar das Laxes, no concello Pontevedra. Daqueles que sufriron algunha enfermidade ou lesión. E por último está Sara, a psicóloga de Micelio, sempre atenta a calquera problema emocional ou de conduta. As tres adoitan utilizar a natureza ao seu redor para que as súas terapias teñan un valor engadido. Hoxe daremos conta diso, pero polo momento imos comezar a xornada coas tres xuntas, sabendo que no campo era onde querían estar e traballar. Nós, dende o principio, tiñamos moi claro o lugar onde queríamos traballar e queríamos que fose o rural. Queríamos ofrecer e posibilitar ás persoas que viven no rural ter os servicios ao seu lado. Ao final, as persoas do rural tamén teñen os mesmos dereitos que as persoas da cidade e, oye, sempre parece que non, que nos temos que estar desplazando para os mesmos servicios e demais. Entón, poder estar aquí, pois sí, a verdad que foi unha boa acollida. Estar nun entorno onde podes sair motiva, diferente a outros centros, outros gabinetes, non? Que non teñen esta posibilidade de estar no rural e nun entorno tan natural. Xa coñecemos mellor estas heroínas e o seu proxecto con raíces e pés na terra. Hoxe verémolas traballar fora nun ambiente perfectamente preparado para facer terapia, sempre en contacto coa natureza que rodea o centro. Ollo, unha natureza que tamén pode estar no interior. Para mostra, a primeira sesión que imos ver hoxe da man de Cris, a nosa terapeuta ocupacional, que ten que atender un usuario ben pequeno, que Cris coñece á perfección, e que quere máis ca nada. Vexamos quen é. Pois este Xandre é o meu fillo e ten 20 meses. Bueno, agora mesmo o que estamos a facer é un poquinho, actividades de exploración propias desta idade. Creamos como esta piscina de bolas natural, donde, temos diferentes elementos da natureza que él vai manipulando, collendo, trasvasando. Nós cando iniciamos a cooperativa queríamos crear un entorno laboral que puidésemos, dentro do posible, conciliar dunha forma respetuosa e que isto tamén formara parte do desenvolvemento, non? Por iso estamos aquí, por iso está Xandra aquí, porque, forma parte e é algo importante para nós. O pequeno Xandre vaise familiarizando co mundo que o rodea grazas á súa terapeuta. Terapeuta e mamá tamén, neste caso. Cris sabe ben que nas cousas sinxelas que ofrece a natureza se agochan moitas aprendizaxes. As primeiras etapas de vida nos cativos son superimportantes. Ao final, a veces como que nos inventamos cousas, xoguetes e todo temos ao noso alcance. Podemos xerarnos unha piscina de bolas natural, podemos recolectar follas e traballar a motricidade, o que nos dende aquí trasladamos un pouco esa parte, non? De que o temos todo ao alcance da man, simplemente darlle uso. Xandre, bo traballo, amigo. Un gusto estar contigo. Nunha chisca regresamos a Micelio para seguir coñecendo os traballos das nosas terapeutas. Á volta, teremos sesión de logopedia con Sele e o pequeno Luca. A ver, como dices ti? Charco. Charco. Axúdache ca manciña. Charco. Charco. Vale.